O Circuito Provincial de Carreiras Populares da Deputación rematou cun éxito de participantes. Máis de 15.000 atletas correron nesta prova na no que o Club de Noia e Natación Ribeira deixaron a súa pegada. Xa finalizou o sétimo circuito provincial de carreiras populares organizado pola Deputación Coruñesa e a Federación Galega de Atletismo. Disputáronse un total de 30 probas que se desenvolveron no mesmo número de provincias da Coruña en las que participaron máis de 15.000 corredores de todas as idades. Hai dous nomes destacados entre todos: Amador Pena, do SD Compostela, que se proclamou vencedor na categoría absoluta masculina, e Rocío Albite, do Club Atletismo Sar, que se impuxo na absoluta feminina. Onte recolleron os seus premios na gala desenvolvida no Pazo de Vilaboa, en Culleredo, en a que participaron a deputada de Deportes en funcións da Deputación da Coruña, Cristina Capelán, o presidente da Federación Galega de Atletismo, Iván San Martín, e o deputado provincial e alcalde de Culleredo, José Ramón Riobó. Foron premiados tamén outro medio centenar de atletas que obtiveron as mellores puntuacións nas diferentes categorías, desde Benxamins ata veteranos. Nas inferiores houbo un éxito comarcal. Os galardóns para os equipos femininos foron para o Club de Atletismo Noia, a Asociación Deportiva Olímpica e a SD Compostela, mentres que os equipos masculinos gañadores foron Natación Ribeira, a Asociación Deportiva Olímpia e SD Compostela Atletismo. A deputación xa traballa na seguinte edición e a deputada de deportes adiantou que contará con 35 probas nas que se agarda tamén incrementar os 15.000 participantes.